Para min é unha honra pechar este ciclo de música contemporánea de Lugo que xa chega ao quinta edición, o cual nos podemos congratular todos e todas. Así que incluso felicitar a Diego, que está aí sempre contra os elementos, levando este buque, a pesar de todo. Ben, un pouco para contextualizar o que vou falar, e voume meter directamente o que, como din en Castela, pois la mies es mucha e los brazos pouco. Entonces vou ir un pouco directamente ao gran, intentar explicar un poquinho por que eliximos esta conferencia de camiños abertos e camiños interiores. En boa parte se trataba de completar un puzzle. Cando se pensou un pouco en organizar algúns estilos, de referirnos a algúns estilos da música contemporánea europea nos últimos anos, sempre hai a dificultade de que vivimos nun mundo globalizado que non é de hoxe. A globalización empezou coa romanización, e aquí temos un bo exemplo, e para nós, personaxes telemáticos e personaxes digitais, ou personas digitais, a globalización xa empezou hai moitos anos cando as radios empezaron a emitir polo mundo, etc. Entón, falar dun estilo europeo hoxe en día é difícil, teníamos máis que ver de falar dun estilos que se estratifican e que, ao mellor, se poden atopar en Europa ou en Estados Unidos e moi diversos. Un compositor americano, xa sabedes, pode facer música igual que un compositor europeo alemán, diversa índole, e realmente teníamos que falar sobre eso. Por que camiños abertos e camiños interiores? Non ten moito que ver unha cousa con outra, e recalco de que é un pouco para completar o puzzle. Con camiños abertos vou referirme un pouquiño á música, o que se chama na vanguarda clásica indeterminación, é dicir, música na que o final da obra está en maus do intérprete, é dicir, non todos os elementos están designados na partitura, e por camiños interiores voume referir a unha corrente que, digamos que desde os anos 70 domina bastante a escena europea, tanto a modo global como a modo de estilo que se cola con outros estilos, que sería o espectralismo. Entón, por eso, o de camiños abertos sería un pouco aquela música inacabada, indeterminación, vámoslo ver agora, e camiños interiores explicarei logo por qué, porque ten un pouco un modo poético de referirme a ele. Vale, polos camiños abertos, como temos pouco tempo, iba a facer unha pequena explicación de que se entende por un camiño aberto en música, aunque creo que aquí a maioría podemos entender, e é simplemente cando temos elementos determinados e indeterminados. Eu sempre explico con este xogo de campás, que digamos que ten a campa 1, 2, 3 e 4, que forman unha melodía. E os elementos son determinados. As notas que estou dando coas campás son determinadas. Se eu aleatoriamente lle pido a un músico que toque esta melodía de outra maneira, cambiando orden, ou utilizo un sistema, como se di en términos computacionales, random, a un sistema aleatorio, vale un dado, o azar mismo, e salir a este orden, pois teria que someterme a este orden. Normalmente isto utilizo para que a xente entenda que hai unhos elementos aos que teño que plegarme como intérprete, que son os sonidos, pero que a orden final pode depender de moitas cousas, da miña elección, pode depender da unha elección ao azar, simplemente que eu vos demandase, dime este número, neste número. Un pouco, o camiño da música indeterminada funciona así, simplificando moito, non vou seguir dando órdenes, sino etc. Entón, a partir de aí, se xeneran unha serie de palabras que empezaron a aparecer na música contemporánea a partir dos anos 50 e que un pouco están en relación con esta maneira de entender a música como algo inacabado. E temos as palabras como aleatoriedade, azar, indeterminación, forma móvil, obra aberta, improvisación, novas grafías en canto que as grafías musicais convencionales suelen ser moi determinantes do que ten que facer o músico, mentras que hai grafías novas, como por exemplo o exemplo que tedes arriba, deixano dunha maneira máis aberta. Normalmente suele haber unha conexión entre estas novas grafías e unha apertura, unha posibilidade para que o intérprete poda sopesar que quere facer sobre elas. O exemplo que teño arriba non é un exemplo europeo, é dun compositor americano que lle veu a fama casi ao final da súa vida, que é Morton Feldman, que non foi precisamente un compositor
que se vinculase moito finalmente a este tipo de tendencia, pero que ao principio da súa carreira sí utilizou moito estas maneira de construir música, digamos, indeterminada. Arriba, bueno, eu sempre parto de que, bueno, inda que non controlemos moitísimo o que é o linguaxe musical, si podemos ver que, inda que non superamos ler unha partitura, calquera persona podía dicirnos que isto non é unha partitura. Aquí simplemente están determinados pois os ventos, as medeiras, o vento metal, o violín, as violas, e o que se lle demanda aos músicos é que toquen un rexistro máis agudo ou máis grave, en un determinado tempo. Tanto o tempo como as duracións, como os rexistros, quedan un pouco ao albedrío do conxunto, non? Iso sería un pouco a idea. Ben, me refiro aquí para que nos quede unha idea, porque, insisto, o tempo é pouco, unha idea unha posibilidade de clasificación que fixo este compositor brasileiro, Aurelio Helder Coppex, nun artículo fácil de conseguir, porque está na revista que edita Taller Sonoro, Espacio Sonoro, que se titula algo así como Músicas indeterminadas aleatorias, un intento de clasificación. E tirei directamente do artículo un pouco unha posibilidade de clasificar este tipo de músicas, non? Entón, aí aparece a aleatoriedade, procesos determinados del azar, procesos matemáticos, forma móvil, notación indeterminada, gráficos, improvisación, orientada por texto, o libre. Orientada por texto son aquelas partituras nas que non hai partituras, sino que son palabras, non? Isto, por exemplo, era moi propio de un compositor argentino afincado en Alemania, Mauricio Kagel, que facía a mellor especie de poemas nos cuales o músico tiña que seguir esas indicacións e que, claro, quedaban sempre un pouco dunha maneira determinada. Non é como unha partitura que nos diga toque usted este do, e este do dura 4 pulsos, sino que aquilo é un pouco máis indeterminado. Bueno, tamén quero sinalar que esta tendencia, en canto que é a música doxe, podíamos arrancar ou ter, digamos, o momento de eclosión en Estados Unidos ao final dos anos 50. Pero, bueno, insisto en que a nosa ciclo debe tenderse ou a tenerse un poquinho o título de música en Europa. Co cal, o que vou facer simplemente para esta parte de Camiños Abertos é mostrarvos algúns exemplos de compositores europeos. Pero aquí deixo un pouco no tinteiro, deixo un pouco este Music of Change, que é de John Cage, ou este November, que é de Der Brown. Isto xa roza máis casi o arte plástico que a partitura, non? Tamén no programa temos un compositor que non é europeo, que é neozelandés, co cual, bueno, tampouco hai que ser estrictos en este tipo de cousas. Vos vou poñer algúns exemplos de música que utiliza elementos non determinados ou vinculados polo azar, que pode ser tanto nun aspecto da interpretación como no momento da composición. Para algúns, se coñecedes este autor, que é Xenakis, pode ser sorprendente que o poña como primeiro exemplo, pero que a súa obra, en este caso Metastasis, está composta a partir de elementos da probabilística. Utiliza a matemática, pero na probabilística, co cual é un elemento indeterminado no resultado final. Tamén o traio a colación porque un dos autores que se van a interpretar esta tarde no concerto é Francisco Guerrero, cunha obra xa clásica do repertorio contemporáneo que é Rea, e que sigue un pouco esta idea de utilizar unha referencia matemática, física para a composición. Inda que non ten moito que ver coa determinación, quixen poñelo así, un pouco buscando esa relación. No caso de Guerrero é máis a combinatoria que a probabilística. Vamos a escoitar un fragmento de Metástasis, se vos parece.
Outra posibilidade dentro das múltiples posibilidades das obras abertas está o que se chama forma móvil. A forma móvil consiste en que a música ten unhas estruturas fixas pero que se poden combinar de diferentes maneiras. Desto hai varias pezas clásicas, eu vos propoño aquí dúas de Karlin Stockhausen, o estudio para piano número 11, que sería este que tedes aquí, ou unha obra para percusión moi clásica que os percusionistas coñecen, que é Cyclus. Neste sentido, explicando un poquinho como funciona esta música, fixadevos que hai como unha serie de elementos musicales que o pianista pode seguir un pouco o seu albedrío hasta certo punto, sino seguindo tamén unha serie de pautas que lle proporciona o compositor. Pero nunca sale, ninguna interpretación é sempre igual. Por iso se chama forma móvil, porque temos como unhas formas fixas, pero é como se foran formas móviles. É curioso que nesta época había estou pensando, un escultor, que era Karl Adler, que as súas esculturas son as formas móviles, eran uns colgantes con pezas que se podían cambiar, non? Entón, a escultura sempre era como a mesma nesas pezas, pero podía ser cambiar e se podían cambiar as pezas e o aspecto que tomaba a escultura sería diferente. Por aí o de forma móvil. Vamos a escoitar un fragmentiño tamén. Outra posibilidade, insisto, son elementos collidos un pouco, non digo azar, pero hai moitísimas. Podemos velo tamén nunha tipo de música que pasou para a historia con certos nomes como sonorismo ou música, digamos, textural, e que está vinculado con algúns autores do leste de Europa, principalmente con este que tedes aquí, Krzysztof Penderecki, ou con Ligeti, con algunhas obras de Ligeti, nos cales o que se busca tamén é non unha melodía concreta, sino unha masa sonora e grupos de masas sonoras na orquesta. Este tamén é un clásico que é o Threnos para a orquestra de corda, que no seu orixen non ten estas cores. Estas cores son un pouco un método para localizar certos procedementos que coloquei eu, pero os procedementos son bastante aleatorios. Por exemplo, se collen as cordas e tocar sobre a caixa, tocar sobre o cordal, facer unha serie de ruidos que no fondo, inda que teñen unha duración máis ou menos determinada, o resultado é un pouco imprevisto. Recorda un pouco a música electrónica de alguna maneira, non? Unha posibilidade máis, e con esta vou rematando o aspecto isto dos camiños abertos, podría ser este exemplo do compositor italiano Luciano Berio, que na súa secuencia para flauta utiliza unha notación que, inda que é fixa, se determinan as notas, a determinación da súa duración non é exacta, é proporcional, un pouco en función da súa apariencia sobre a partitura, co cual queda un pouco tamén esa posibilidade de alongar menos a duración dos tonos das notas en función tamén do que o flautista, neste caso, desexe.
Ben, o abano de músicas indeterminadas ou baseadas no azar ou na forma móvil dos anos 50, 60, principios dos 70 e do século pasado, evidentemente, é infinita. A proposta a veces aparece mezclada, non podemos falar directamente de azar ou aleatorio ou combinatorio, a veces o compositor o que utilizaba son diferentes recursos, incluso misturados con grafías ou música máis convencional. Simplemente para rematar esta parte quería centrarme en dous aspectos. Unha cuestión contextual, é dicir, que ideolóxicamente que existía nesa época para poder determinar que moitos compositores se acolleran esa opción. E tamén, despois, vou vos falar un pouco de algunhas consecuencias, digamos, máis modernas ou de obras máis cerca de nós, non? Aquí vos traigo a portada dun libro do filósofo italiano que é máis coñecido comumente como escritor de novela, que é Umberto Eco, nunha obra fundamental na historia do pensamento europeo, que é a obra aberta, na versión italiana, ópera aperta, donde se plantea estas cuestións da forma móvil, da obra aberta, da necesidade de que unha obra creada non sea determinada sola polo creador, sino tamén polo contexto e pola propia músico como intérprete. Nese sentido tamén había un grupo de improvisación nos anos 60 que quizás é o paradigmático no sentido de que está vinculado á música contemporánea, que é Nuova Consonanza, liderado por Francesco Evangelisti. Por exemplo, en este grupo estaba Ennio Morricone, o compositor de músicas posteriores. É curioso. Hai vídeos deles en internet e é curioso porque ahora mismo que hai moitos improvisadores e grupos de improvisación que normalmente veñen de mundos moi diferentes, do jazz ou do clásico, normalmente esquecen a este grupo que é un pouco o papá de toda a improvisación libre, os papás, quero decir, da improvisación libres vinculados ao mundo contemporáneo, non? Ben, como digo, esta tendencia tan no seu sentido, digamos, máis forte decaiu ao final dos 60 e dos 70, pero sempre nos deixou restos, entre comillas. Eu vos ensino algúns. Unha obra que eu lle teño moito afecto porque teño tocado algunhas veces, que é Cómic, de Josep Luis Berenguer, que xa é unha obra de finales dos 70 e que, como vedes, está determinada por unha grafía que son dibuixos a forma de cómic. Incluso a orden de interpretación cambia según unhas pautas, non? Que se queda o propio compositor. Ou obras do clarinetista español Jesús Villarrojo, que, se non me equivoco, foi Premio Nacional de Música hai un ano, hai dous, se non me equivoco, e que é unha persoa moi vinculada, moi metida a este tipo de músicas. E, por exemplo, esta obra Acordar, que xa dos anos finales dos 70 para clarinete solo, onde se pode ver tamén como esta música indeterminada acolle elementos de grafía tradicional musical, por exemplo, estos son as dinámicas, piano forte, e outros elementos creados ex profeso para a interpretación da obra. Un exemplo moi recente de un compositor non é europeo, é canadiense, pero como é de origen francés, vou non meter aquí que é franco-canadiense, que é Jérôme Blé, que é un conductus, donde tamén a notación non se ve moi ben aquí, o mellor, pero a notación aquí, por exemplo, é libre. Recorde a transcripcións de música gregoriana, se as coñecedes algún de vos. E despois hai uns serios de elementos improvisatorios que leva o director do ensemble ou do grupo e que están determinados por unha fotografía, por fotografías. El chamalle unha composición en movimento, pero esta é unha obra, pois, non recordo ben a data, pero, bueno, moi recente, do 2000 e bastantes, non? E despois quería un pouco chamar a atención como procesos de falta de total acotación do que é a música no momento de ser creada aparecen en outros contextos que poden ser moi diferentes. Esta é unha obra fundacional do movimento minimalista in Si, de Terry Riley, que é de principios dos 60 e que aparentemente non tería nada que ver con esta dinámica, con estas tendencias ou con esta estética. Pero traigo aquí porque, pensando un pouco na conferencia, pensei, bueno, o que nos pide Riley é que estes fragmentos que van tocando os músicos individualmente se toquen un número indeterminado de veces e que os músicos entre eles se escoitan para pasar dun aos outros, e el tamén indica que, bueno, que non haxa unha distancia moi grande entre un elemento e outro, pero
A duración e repetición, concretamente, destes módulos non está determinada. E entón nos atopamos tamén esta idea de parte inacabada da música nun contexto moi diferente que é o minimalismo musical. Entendo? Creo que aquí tamén en algún ciclo, non sei se chegou a tocar ou non sei se estou errado. Bueno, xa moito máis recente, por exemplo, a compositora israelí Chaya Chernovin, que está unha composición de 1993. Aquí vedes a cantidad de instruccións que coloca, ou, por exemplo, estas liñas que coloca, que nos fala dun sonido descendente no sentido da altura, pero que tampouco nos dá unha altura fixa. Isto é o que lle chamo eu restos da implosión indeterminada. É dicir, unha vez que todo este aparataxe nos anos 50 e 60 tuvo aquel auxe, algo quedou polas partituras europeas ou contemporáneas que sempre, como músicos, non la estamos atopando, non? De alguna maneira. Ben, traio este exemplo, que non é que sexa un exemplo moi significativo, un pouco adrede para poder saltar do camiño, digamos, do que estou falando como camiño aberto ao camiño interior. Esta é unha obra de Gerard Grisset, para clarinete só, Charme, de 1969, e que na cal tamén hai unha serie de elementos indeterminados, como este tipo de notas, este tipo de duracións. Normalmente en música, cando se coloca este tipo de figura, quer decir que se toque cada vez máis rápido, inda que non hai un patrón fixo para esa rapidez. Hai formas móviles, etc. Ben, que vou explicar agora e desentender por que traio esta composición a colación. Pasamos a outro estilo, que explicarei un poquinho agora o seu orixen e como se desenvolveu nos últimos 40 anos, que quizás sexa un dos estilos, das tendencias máis fortes e erradicadas na música contemporánea, tanto como estilo global, como, digamos, como procedimento compositivo, e que fascina a todos os estudiantes de composición desde hai 30 ou 40 anos, que é o espectralismo. Entón, traigo esta frase, que foi un momento unha frase dun compositor, na que, se a lemos, o mellor non entendemos de todo, pero vou intentar explicala. A frase é: somos músicos e o noso modelo é o son, non é a literatura, nin as matemáticas. O son, non o teatro, nin as artes plásticas. O son, non a teoría cuántica, a xeoloxía, a astroloxía ou a acupuntura. E se está, de alguna maneira, facendo unha emenda, entendemos facer unha denuncia ou unha crítica á música de vanguarda que utiliza certos modelos que non son basicamente o sonido a propia música. Cando se fala de artes plásticas, podedes pensar en algunha partitura que acabamos de ver, non? Cando se fala das matemáticas, podemos pasar de Xenakis, que tamén acabamos de velo. Cando se fala da literatura, bueno, se está denunciando a Berio e toda a tendencia da música a basarse en elementos literarios, en palabras, etc. E a última frase é un pouco xa sardónica, non? Nin a xeoloxía, nin a astroloxía, nin a acupuntura. Non sei se se pode facer música baseada na acupuntura ou na astroloxía. Por lo menos descoñezo, pero seguro que existe. Vale. O resultado desta idea, máis ben que o resultado, a frase máis ben resultado da práctica sería isto que temos aquí e que vamos a escoitar e que logo vou explicar un poquinho.
Ben, pois, o autor desta música é o mesmo autor que da peza anterior de clarinete, que é Girard Glissé. É unha das pezas fundacionais do movimento Parcels, que xa só polo seu nome nos está dicindo un pouco que é a intención ou a construción desta música. Ben, este é o momento no que eu intento explicar un pouco isto, e non quero ofender a ninguén, porque isto se pode chamar como espectralismo para dummies, o sea, como se di ahora, non? Un pouco e tal. Supoño que me dá un pouco de coraxe, porque hai moitos músicos na sala, pero, bueno, aquí onde fago o performance, non? Ben, para explicar un pouco cal é a idea principal do espectralismo, se basa en utilizar o sonido natural tal e como está generado, valga a redundancia, na natureza. O que vos teño aí posto é unha serie armónica. Calquera sonido vibrante na natureza, tanto que se podemos pensar nos instrumentos, sean de vento, sean de corda, emite unha serie de sonidos parciales que son os que configuran o timbre. É dicir, a diferencia en que existe entre o sonido dun saxofón ou o sonido dun violín ven determinado pola presencia deses sonidos parciais. Esos sonidos parciais non teñen nada que ver non teñen nada que ver, son como, eu explico a veces aos meus alumnos como que son como desafinados, están como fora de tono. Todo o que temos, sabedes, o sistema que usamos nós temperado, unha especie como de convenio para poder modular, etc. Bueno, algo que vou é que, e para non enrollarme moito, esas notas que salen dun sonido fundamental e que teño aquí en vermello son notas que non están afinadas. As que están en vermello están un pouco máis baixas e as que están en azul un pouco máis altas. O espectralismo se basa en analizar as fontes sonoras e abordar o sonido tal como funciona. Por iso ten sempre ese sonido, como digo eu, como de acorde, entre comillas, desafinado, que por outra parte tamén, como dicía un profesor meu de composición, moi sensual. De feito, eu a primeira vez que escoitei esta obra notei, decía, isto é unha obra de vanguarda, para entendernos, pero que diferencia con cousas como o que acabamos de escoitar antes, non? É como unha volta a exploración do sonido en sí e deixarse de todas esas cousas, como decía Glissé, de referencias literarias, referencias ao teatro, referencias matemáticas. Entón, sempre utilizo este tubo para enseñarlle a xente, bueno, calquera tubo valdría, calquera dos tubos que tedes vos tamén vale perfectamente, evidentemente, pero utilizo sempre este tubo para que se escoite un sonido parcial e a hora de rotar, como aparece outro sonido, que son os que constituyen os elementos do sonido. Obligaría o músico a tocala tal cual, o cual tenía que manipular, entre comillas, a súa formación clásica para poder abordalo. Hoxe iso non é ningún problema. Eu recordo escoitar a un dos compositores máis modernos que vamos ver despois, que é Philippe Huguel, a falar de que no seu ensemble de música xa todo o mundo isto dos cuartos de tono e octavos de tono están perfectamente interiorizados e, claro, desde unha perspectiva de galego de hai 30 anos, para min era como, pero que di este home, non? Unha cousa así como alucinante. Volvendo sobre a obra que acabades de escoitar, Parcels se basa no análisis de un do dun trombón. E entón, un pouco tamén fixe un pouco análise así por encima, tampouco nos vamos a parar, de como eses sonidos parciales que se crean a partir deses sonidos son trasplantados ao ensemble. E aquí temos un acorde que, pois, que sabedes algo de música, estos signos que hai por aquí, pois non son sostenidos e non son cuartos de tono, etc. Hai que axustar. Iso que produce é que a tímbrica da orquesta ou do ensemble colla os elementos propios dos sonidos que se xenera. Neste caso, un trombón que ten determinados esos sonidos, atocados en conxuntos e cos niveles que propón o sonido do trombón, crea un timbre diferente. De feito, Girard Glissé, cando conseguiu a gran cruz do mérito francés e todo eso, e defendeu a súa tesis ali, trouxe o seu CD, e o gran logro era no momento en que en Parcels non, e agora non recordo a obra, sí que a corda colle un elemento tímbrico de metal, e é gracias a esta manipulación. Ben, Hugues Dufort, que é un compositor deste grupo inicial, moi vinculado tamén ao pensamento, el tamén é filósofo,
nos explica un pouco, sintetizando todo isto que acabo de facer eu e que tamén intente sintetizar dunha maneira bastante clara. Dice, o traballo de composición musical realízase directamente nas dimensións internas da sonoridade, apóiase no control global do espectro sonoro e consiste en extraer o material e as estructuras que nacen en el. Para o espectralismo tamén é importante como determinar a partir dese material as duracións e os tempos. En iso tamén é principal. Por iso, moitas das partituras espectralistas desta época teñen esa apariencia de nota que se estende durante un tempo hasta que se xenera ese acorde, ou tamén este tipo de figuración ao mismo, pero levado un pouco a unha figuración máis tradicional, a modelos, digamos, de escritura convencional combinados con outras opcións que tedes aquí, por exemplo, que serían máis clásicas. Isto sería Vortex Temporum de Gerard Grisen. Ben, ao redor desta proposta se forma un grupo de músicos e intérpretes chamado L'Itinéraire nos principios dos anos 70, aí tedes algúns dos seus membros. Ata certo punto se podía pensar que era normal que isto aparecese en Francia. En Francia hai unha gran tradición de utilizar o timbre como unha idea de composición, como unha idea de facer avanzar a música. Casi se pode retrotraer. Normalmente se fala de Debussy, pero eu debería retrotraerlo casi a Berlioz, nos principios do XIX, cos seus tratados de orquestración, e en algunhas dúas obras onde utiliza elementos resonantes e de color, e que de alguna maneira están relacionados con esta proposta. Volvendo un pouco a idea do camiño interior, o que quería un pouco sintetizar é que frente ao camiño aberto, que é unha proposta que se podía combinar co camiño interior, esa idea de que a música utilice notas que están, digamos, entre as notas que utilizamos habitualmente no sistema temperado, que utilizamos na música convencional. É dicir, a parte da nosa escala está dividida por semitonos e utilizar intervalos máis pequenos. Iso non é privativo do espectralismo, nin é un invento. O espectralismo que fai é un uso
analizando o que chamamos os espectros sonoros, esos armónicos, esos elementos que forman o son. Iso é unha proposta. Pero en isto hai que retrotraerse tamén e ver para algúns precedentes e algunhas ideas que circularon sobre o uso da microtonalidade. Por iso lle chamo un camiño interior, porque está interno respecto ao que normalmente utilizamos na música occidental e o que enseñamos nos conservatorios, que é basicamente isto. Entón, aí vou pongos algunhas referencias. Unha é o físico alemán Hermann von Helmholtz do século XIX, que é pioneiro nos estudios sobre a acústica. Algúns compositores, en este caso checos, Ivan Vidnegradsky e Alois Saba, que fixeron música microtonal. O problema destes compositores, como me comentaba o meu profesor de composición, é que utilizaron os microtonos, pero nunha linguaxe convencional, non? Poñamos por caso, pensemos nun cuarteto, iba a decir de Beethoven, pero nun cuarteto de corda de Bartók, para non irme moi atrás. Ese tipo de escritura, no fondo, está pensado para un tipo de música. No momento en que se empeza a facer con microtonos, sona como música desafinada. Entón, o interesante da microtonalidade é que quizáis buscaba a súa propia linguaxe. E, en ese sentido, o espectralismo, vamos a decirlo dunha maneira vulgar, deu ca chave, podíamos decir así. Isto é unha consideración que fago así un pouco arriscada e no momento. Tamén unha idea que se pode rastrear casi hasta no século XIX en obras de Richard Strauss, pero que, bueno, que é a idea de melodía de cores, a Klangfarbenmelodien, que quizás a máis famosa sea unha que utiliza Schoenberg no Opus 16, non? No terceiro movimento. Non a vou poñer porque o tempo voa. Outras ideas parecidas, o do son plasma, do romano Horatio Raculescu, e logo un compositor moi extraño, o conde Jacinto Scelsi, que é un personaxe en sí mesmo, para quen o coñece, ten unha vida bastante curiosa, e que chamou a atención dos espectralistas, entre outras cosas, por esa idea que utilizaba en algunhas obras de utilizar unha nota solo e de manipular o seu timbre, que en fondo tamén é unha parte do que acabamos de ver en Parciels, que é unha nota, e a partir de aí xeneramos todo o seu espectro armónico, é recollido polo ensemble, polo grupo de instrumentos, e a partir de aí avanza a música. Vamos utilizar un fragmentiño desta obra de 1969 con Pax. No desenvolvemento desta corrente, vamos chamarlle así, é importante a aparición dunha institución moi coñecida por os músicos contemporáneos, que é o IRCAN, que está no Centro Georges Pompidou, fundado por Pierre Boulez, e que, bueno, non só está dedicado á música espectral, ni moito menos, pero que sí desenvolveu algo moi importante para os espectralistas, sobre todo a partir dos anos 80, que son programas informáticos que permitían precisar ou analizar con máis precisión, mellor dito, o que sería o espectro armónico das notas e poder levar logo a partitura. En ese sentido, o IRCAM tivo un papel moi fundamental no desenvolvemento de software, diríamos hoxe, e que ainda hoxe sigue desenvolvendo software, non só para isto, sino para outras cousas. Ben, quería rematar a charla, porque nos espera o concerto, cunha frase do musicólogo Jan Topolsky que me gusta moito, que é: a fantasma do espectralismo percorre Europa. É dicir, me refiro un pouco ao principio co que comecei este relatorio. Esta tendencia en sí mesma, a partir dos anos 80, pois, digamos que un pouco cesou na súa radicalidade, non? Na súa radicalidade, digo radicalidade no sentido de o compositor utiliza este tipo de principios e directamente utiliza eses e non máis que eses, non? Pero el se refire a que hai moitos compositores que utilizan o elemento espectral para as súas obras.
Entón, é moi frecuente que algún considere, encuentre na música de diversa índole e diga, ve unha partitura e diga de repente, e aquí meto un acorde espectral. Entón, cando os músicos dicen que hai un acorde espectral, xa sabemos que está originado en estes parámetros, inda que despois o resto da música teña outro tipo de derivacións. Entón, eu teño atopado isto en música cinematográfica, co cual, quero dicir, parece que o pos-espectralismo, diríamos, está como moi asentado. E, bueno, vos traigo aquí algúns exemplos. Un, quizáis, dos máis famosos é este compositor, Georg Friedrich Hatz, un compositor austríaco que sempre di nos seus cursos que fai un recorrido da historia da música occidental moi curioso, dicindo que, bueno, nos músicos europeos fomos controlando, e occidentais, primeiro controlamos o ritmo, a duración, as alturas, e o último que nos faltaba por controlar era o timbre. El sempre pon o exemplo dun cuarteto de corda de Mozart tocado por Arditi ou tocado por La Salle e que pode sonar diferente, pero co control do timbre estamos propoñendo xa que o color sea tan determinante como controlar duracións, etc. etc. Escoitar un fragmento de In Vain, que é unha obra moi curiosa, porque ademais contaba el que nun momento dado demandaba que as luces se tiñan que apagar. E no estreno non estuvo previsto eso, e claro, se se apagan as luces, as partituras, pois claro, bueno, efecto. Tipo curioso. Ben, como digo, o espectralismo, máis que ser un estilo en sí mesmo, recorre a música de moitos compositores, tedes a finesa Canasa de Arajo, o español José Manuel López López, que en parte tamén utilizou, non sei, estaría moi contento de que o puxese así, ou que dos que vos falaba antes, de Philippe Huguel, co que me gustaría, bueno, vou poñer un fragmento, teño un fragmento de cada un, pero por cuestión de tempo vos poñer só un fragmento dunha obra de Philippe Huguel, de 2004, chamada Flashback, que está basada nos primeiros compases do preludio a Xestia do Fauno de Debussy, e quería poñervos este fragmento porque é moi curioso. Hai unha obra para orquesta e frauta solista, e hai un momento en que o frauta ten que facer uns multifónicos. Cando falamos de multifónicos, falamos que un instrumento de vento, por determinadas técnicas, pode facer varios sonidos á vez, pero esos varios sonidos que se producen á vez son do espectro armónico natural, por tanto son, entre comillas, para entendernos, desafinados, para que nos entendamos. E é moi interesante ese momento porque un momento como nos concertos a barroca, falo de Vivaldi ou Locatelli, un destos onde a orquesta recolle os elementos do solista, pois aquí o solista fai un multifónico e ese multifónico de varias notas é reproducido pola orquesta, facendo este análisis espectral. Por eso me parece un momento moi, iba a decir moi bonito, sí, moi bonito, por que non?
Bueno, pois eu non teño máis que decir. Aquí tedes o programa do concerto, que tamén teredes por aí. Non me vou a parar tampouco moito del. Simplemente citar que Jesús Torres pois utiliza tamén moito a microtonalidade desde o principio. O Michael Norris, que ten incluso xides a súa páxina web, un software para manipular a música moi interesante. Tamén está aí metida a microtonalidade de alguna maneira, non sempre espectral. E, bueno, para min é un placer sempre vir aquí a casa e contar as miñas historietas. Así que espero que o teñades disfrutado, tanto como a min. Moitas gracias pola atención e hasta sempre.
Música